Inaugurando o Conta que te conta neste curso, o profe Óscar e o profe Carlos vanvos contar A tartaruga que quería dormir. Érase unha vez unha tartaruga que tiña moito, moito sono. Teño tanto sono que vou a durmir o inverno todo. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse agodiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Quen será a estas horas? Refrescou a cara e puxo a cuncha chaquetón, que á rúa non se vai en camisón. Ao abrir a porta atopou Que pases un bo inverno, a túa amiga Cotovía. Que amable, que delicada a miña manta morada. E aínda máis amodorrada foise dereitiña para a cama. Teño tanto sono que vou a dormir o inverno todo. Cepillara os dentes, axeitara a cama e estaba deitada co seu camisón de raias. Abrigaba todo o corpo coa manta morada. Os seus ollos íanse pechando. O tic-tac do reloxo estaba adurmiñado. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse agodiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Quen será a estas horas? Refrescou a cara e puxo a cuncha chaquetón, que á rúa non se vai en camisón. Ao abrir a porta atopou Un pastel de pera. Que pases un bo inverno, a túa amiga a marmota. Que amable, que delicada. En tres bocados papou o pastel. Un, dous e tres. Teño tanto sono que vou a dormir o inverno todo. Cepillara os dentes, axeitara a cama, estaba deitada co seu camisón a raias, abrigaba todo o corpo coa manta morada e tiña a barriga chea de pastel de pera. Os seus ollos íanse pechando. O tic-tac do reloxo estaba adurmiñado. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse agodiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Quen. Será a estas horas. Refrescou a cara e puxo a cuncha chaquetón, que á rúa non se vai en camisón. Ao abrir a porta atopou... Que pases un bo inverno, a túa amiga araña. Que amable, que delicada. Teño tanto sono que vou a durmir o inverno. Cepillara os dentes, axeitara a cama e estaba deitada co seu camisón a raias. Abrigaba todo o corpo coa manta morada e tiña a barriga chea de pastel de pera e no cabezón pelado o gorro pousado. Os seus ollos íanse pechando. O tic-tac do reloxo estaba adrumiñado. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse agodiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Quen será a estas horas? Refrescou a cara e puxo a cuncha chaquetón, que á rúa non se vai en camisón. Ao abrir a porta atopou un león. Estaba triste, tiña Un león! Non teño cartos para gastar, nin xeito para tecer. Tampouco sei cociñar. Dime, tartaruga, que podo facer? Pois si queres facerme un agasallo, o mellor é un silencio prolongado. Teño tanto sono que vou a durmir o inverno todo. Cepillara os dentes, axeitara a cama e estaba deitada co seu camisón a raias. Abrigaba todo o corpo coa manta morada e tiña a barriga chea de pastel de pera e no cabezón pelado o gorro pousado. E axiña quedou durmida, pero non foi polo gorro de lá, nin polo pastel de pera, nin pola manta morada. Foi porque deitado ao lao da cama, o león vixiaba para que non se movese nin sequera unha rama. E colorín colorado, este conto está rematado.